nunca he feito churros, porque os ha feito miña maigui, os ha feito paca, e non os he feito nunca. E tú tampouco me has dito nunca como se fai. Bueno, pues agora te digo. Iso é moi fácil, é moi fácil. Se pon a quentar a medida que queiras que de fariña de agua e se leita sal. Si, por exemplo, é 2 tazas, pois unha cuchareita de café de sal. De sal para agua. Para agua. Para que se Iso. quente ali, coda ali. Que coda ben. Que se esquente e a salar. Iso que vai agarrando, que tome gusto. Logo, cando, por exemplo, se hai 2 tazas de agua, se leitan 2 de fariña. E se le dá ben volta con un cucharón. Se eitan, cuando está agua codendo, se eitan para lá, sí, completamente. para agua. Iso, como si fora a escaldar a fariña. Eso, escaldar a fariña, se le dá ben volta con un cucharón. Se deixan un ratito porque se queiman as más. E logo con con as más ben lava, se untan de adeite e en un cachito de acimeira ou nunha tabla se unta de adeite. E as más tamén. E se amasa para que non le quei ningún grumo, porque senón pode saltar e fer filigano. E cando está ben amaseito, como se fora pan... O grumo é cando queda a fariña sin apagar, non? Sin mollarse. Como islas de fariña. Claro, despois vas a frigir e meten unha champía. Eso é. Ya. Logo se amasa ben e se prepara en unha churreira e se ten un trapo de cudiña e se vai puñendo ali. Se van sendo os churros, hai un... Se chama espichando. Vas espichando e vas cortando con un cutelo a medida. Con un cutelo untado de adeite a medida. E en adeite ben quintito se frisen os churros e ya está. Se poden fer churros e xaringas, que é máis típico ainda daqui a xaringas. A xaringa é un poquito máis gordita e ten os surcos. Iso. Os ten máis fundos, non? Iso. Os surcos de... Os rayos, sí. Os rayos eses os ten máis fundos. Sí. E ya está, se non teña... Ya está. Misterio. Non hai gente que leita algo máis en iso, ou le poden dar... laurel. Leitan un poquinino de unha folla de laurel para que le dé o sabor do laurel a agua. É que yo te digo porque aí he visto que hai gente que fai, o sea que despois cada un ten a súa... creo que o billón é que ali a agua e o sal. E o sal é o que me... Sí, bueno, iso é o máis auténtico. Eso é. Bueno, pero hai que parece que haber estás comendo innovación. Patatas, desde logo non me gusta. A mí me gusta máis como é agua e sal, se acabou, e ademais hasta máis barato. Claro, con agua e sal e fariña se feen os mamós. Sí. E esa eran os potitos que comíamos nós cando éramos pequenos. Os potitos lanones. Os mamós era agua, sal e fariña en a sartén. E dale volta, aquilo quedaba como unha masa e que rica estaba.